Nós hoxe domingo estamos na parroquia da Sesta, é unha parroquia que eu teño especial interés en saber como está a súa situación. Teño moita xente querida aquí da miña familia que mostra interés porque Compromiso por Galicia, a nosa candidatura, pois vexa como está realmente o estado da parroquia. Neste momento, por exemplo, estamos na pista de Medelo, unha pista que foi asfaltada parcialmente, non? E que ten moito desnivel, e ten dificultades para pasar os coches, porque precisamente ese desnivel o que fai é que toquen abaixo, e simplemente non entendemos porque se asfalta unha parte, non se asfalta outra, é o que denuncian os veciños, e estamos aquí entre outras cousas para reclamar que se faga unha cousa con un mínimo de cabeza, non? Tamén temos que pola parte de abaixo, pois comentábame unha familia moi coñecida aquí precisamente da Sesta, que o Concello prometera hai máis dun ano ou dous os sumidoiros, o alcantarillado, todo cara abaixo tal, e que a día de hoxe pois que non se fixera. A nosa candidatura non nos imos a dedicar a andar prometendo por aí que imos a facer todo tal, pero sí que imos facer un estudio serio sobre a posibilidade de que se fagan eses sumidoiros e imos estar encima do tema. Outra xente promete, marcha, non, nós imos estar realmente encima do tema. Aquí o que estamos vendo que denuncian os vecinos precisamente é que estes desniveis precisamente son, entre outras cousas, porque non queren pasar o traballo de limpiar a folla, sobre todo nesta época, é que esta pista se podía ter moito mellor acondicionado, porque precisamente os días de xeada no inverno ponse especialmente peligrosa para os coches, non? É simplemente un traballo das brigadas de limpiar por aquí, é que non existen estes desniveis que son perigosos. Eso que denuncian os veciños e que nos recollemos esa situación, non? Isto é un camiño mitad da Sesta, que ten veciños que non están en bo estado para subir os coches, e que leva asfaltado así 30 anos, que non se le volveu a tocar, e pois piden precisamente a ver se pode volver a botar unha capa despois de 30 anos para que non resbale, para que poida estar, pois digamos, axeitado o que necesitan os vecinos de aquí. Quiero vivir, donde quiero soñar y cantar. Hay un lugar donde quiero vivir, donde quiero soñar que o meu soño é posible. Hay un lugar donde quiero vivir, donde quiero soñar y cantar. Ahora estamos no camiño que vai precisamente ao fondo da Sesta, camiño no que os veciños pedían sumidoiros, que creo que estaban prometidos, que a día de hoxe non se sabe nada desto. Hai outras partes da parroquia que efectivamente teñen sumidoiros, pero hasta o fondo da Sesta non. E asfaltaron hai poucos días esta pista, que a verdad que está bastante ben, pero os vecinos consideran que é unha prioridade o alcantarillado dos sumidoiros antes que facer pistas que o que van é tapando buratos que existían, non? Entón, en esta parroquia consideran que esta pista é moi necesario os sumidoiros para todos estes veciños que estas casas que estades vendo aquí. Este pilón que estamos vendo aquí, pois que nos comentan os vecinos precisamente que piden o arranxo, porque de feito a xente xa deixou de vir aquí a lavar porque non están en condición, non? Mira como está o chan,
e isto, bueno, eu creo que con mínimo de esforzo que se podía corrixir, que tampouco ten un custe elevado e que facilitaría moito o día a día da xente aquí, non? Aquí precisamente pois temos unha cousa moi curiosa que nos contan os veciños con moita gracia, por certo, que o alcalde pois dixo hai xa 14 anos que se lle botaban, que prometía facer o que vedes todo por ali, o paseo, todas as farolas, continualo para que se vexa ben a entrada ou según se vexa a saída da parroquia. E bueno, pois despois de 14 anos non se fixo, non? E bueno, sabemos que en dereito hai unha figura que se chama a prescripción. Prescriben os delitos pasados uns anos según o tipo de delito. O delito de promesa non cumprida non sabemos cada canto prescribe, pero seguro que cada 14 anos non.